eu vou ler un texto de, do libro Entre si ou non, o primeiro poemario que publicou Xosé Luis Franco Grande na colección Salnés, que era unha colección vencellada da galaxia que devo coñecer millor da poesía galega nos anos 60, e que eh, recibira o premio chamado nacional Rosalía de Castro, un premio dado a nivel español, O poema que vou ler a min interesoume porque eh, é moi autobiográfico, o autor comeza dicindo que cumpra 30 anos, e de feito el cumpriu 30 anos en 1966, o libro en 1967, e fai unha especie de como de promesa ou como de proxecto do que vai ser a súa vida, que vai ser pois, coas raíces na terra e coas ponlas abertas ao mundo eh é moi propio dele este texto, moi fala moito de si sí mesmo, da súa vida, do seu futuro na súa poesía. Eh, en fin, é como un compromiso de futuro. A min párceme moi moi bonito este texto. Un oleren, então. Conforme pasa o tempo, e máis agora que cheguei aos 30, eu vexo que me custa gañar de todo o mundo que me deron. Eu sei moi ben que en riba desta terra hei a topar ese eido que a todos nos agarda, pois a cabo non somos dese mundo. Con toda a miña forza eu ben quixera collelo pola súa dura testa, rendelo o meu antollo e aproveitarme ben na súa entrega. Pero tamén sei que non se entrega nunca todo enteiro e que a conquista segue mentres nos dure a vida nesta terra. Eu sei que o reino meu non é de lonxe, de algún perdido algures. Eu sei que o eu do meu é deste mundo e tamén desta terra. Nos dous quixera o meu apego, Se la raíz que a poucos fuga o chan e apónla tamén onde o vento zoa. Raíz na terra e tempo neste mundo.